un paso sempre á frente de cualquier iniciativa. Así é a Xunta de Freguesía de Santa María Mayor, que un ano máis, e van 4, celebra o Día da Muller con un presente simbolizado nunha flor. Colaboradores, dirección da Xunta e animadores preparan o que vai a ser unha mañá para elas. Todo a punto e avanzamos.